Falar do tempo é sempre un tema recurrente, pero máis cando rematas un mes de decembro seco e soleado e comeza xaneiro con ceos despexados. Dende Meteo Galicia recordan que os últimos días do ano non foron do máis habitual. Un predominio da influencia anticiclónica sobre Galicia e mesmo con ventos de sur, que isto que nos traía, aparte de ter un tempo seco e soleado en xeral, temperaturas máis altas que as propias da época do ano. E este é o resume do mes, de xeito que quedou, en canto a precipitación, choveu un 30% menos do que adoita a facer en Galicia nun mes de decembro. Xa entrados en xaneiro, o certo é que non hai máis que mirar o ceo e ver como loce o sol. Iso sí, non hai que fiarse das temperaturas. Continuamos baixo influencia anticiclónica, pero con unha diferencia co que acabo de comentar, porque é unha influencia anticiclónica con circulación de nordés. Que quere decir eso? Quere decir que xa as temperaturas, pois especialmente polas noites, pois son baixas. De feito, levamos todo o que é este mes de xaneiro con xeadas, moitas veces generalizadas en zonas de interior e ademais durante días repetidos. De todas maneiras, non se preocupen porque non estamos inmersos nunha vaga de frío. En canto a decir se é ola de frío ou non, temos que ter en conta que para que sexa unha ola de frío ou que se denomine como tal, teñen que reunir, por decir así, tres características. Unha delas é que afecte a unha zona suficientemente amplia. Outra é que realmente sexa unha baixada de temperaturas que dure alo menos tres días consecutivos e, ademais, e este é o máis importante, que alo menos o 10% das estacións meteorolóxicas desa zona rexistren temperaturas mínimas baixas co percentil 5. É dicir, que estén, se ordenásemos todas as temperaturas mínimas históricas, entre o 0 e o 5% que aí estivesen esas temperaturas. É dicir, prácticamente que sexan como as das máis baixas rexistradas nesa estación meteorolóxica. Lóxicamente, aquí en Galicia, como dicimos, quedou fora do que, o que é a influencia desta masa de aire polar continental. Para a fin de semana seguiremos con ceos soleados, aínda que xa veremos algunha que outra nube, a que xa parece que non estábamos acostumados.